Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Marcelino Agís, de Jano Leis e de Xoan Antón Pérez Lema, con pouco tempo varios temas, así que imos ir rapidamente co primeiro deles, a polémica en torno aos scratches. Hoxe volví a falar dese asunto Dolores de Cospedal, volví a comparalos con actos de nazismo, de totalitarismo. Falaba tamén Esperanza Aguirre e dicía que as persoas que participan nos scratches pois imitan o matonismo dos seguidores de ETA en Euskadi. Dicía a Fiscalía hoxe que se vai a examinar cada scratch que se produza para ver se hai delito, non? En lugar de pois facer prohibicións comuns a todas elas. Que a Xoan Antón supoño que lle parece o máis acertado, non? Imagino. Vamos a ver, é que como moito, un scratch, como moito pode ser un constitutivo dunha infracción administrativa da Lei Orgánica de Seguranza Cidadá, pero é dicir, unha sanción, no peor dos casos, castigable con de 150 a 300 euros de multa. Pero que delito? Podería haber un delito de coaccións, pero neste caso non. Parece que non existe ni delito de coaccións ni delito de ameazas. No caso de existir ameazas ou coaccións, as condutas teñen que ser reprimidas autónomamente, como tamén, pois, se hai actos de violencia en Galicia, pois hai que reprimir a esa xente, hai que metela no cárcere, pero non hai que pechar as asociacións que pertencen aos locais onde van, non? Ti crees que se está a exagerar con este asunto? Eu creo que, como isto, e eu creo que, claro, que lóxicamente para o PP pois é moi fácil, non? Tirar pola acusación de sodes etarras, dentro de pouco aos antitaurinos se chamarán etarras ou nazis. O sea, aquí todo se resolve chamando etarra ou chamando nazi. Teño que decir que a verdade, ademais, que eu creo que certa tensión nas sedes do PP pareceme normal e pareceme que vai no soldo. Sí que teño que decir que o que sí que non me gusta son as visitas aos domicilios. Eu creo que donde hai, non menores de idade, sino que simplemente a túa irmá, a túa nai, o teu pai, o teu tío, ou amigo que está de visita, pois non teñen por que soportar determinadas cuestións. E eu creo que, bueno, que serían inteligentes na plataforma de antidespeso si resolven este tipo de cuestións. Pero eu creo que por parte do Partido Popular hai confundir conscientemente o cuco as 4 témporas e, bueno, e nese sentido estas acusacións de condutas que son simplemente unha infracción administrativa, no peor dos casos, pois esta acusación de nazismo, de matonismo, de tarras ou de totalitarios, non? É que van xa moitos scratches a moitos deputados, non? Nos seus domicilios, digo, non? A ver, Marcelino, ti como ves o asunto? Bueno, pois eu vexo dúas partes neste asunto. A primeira, unha vez máis, non me gustan os excesos verbais dos políticos. Eu creo que son pouco prudentes e comparar os scratches, por moi mal que lles pareza, co nazismo e coas súas formas e cos seus modelos de represión, pois é moi desafortunado. Foi un réxime histórico que deixou millóns de víctimas en Europa e, en fin, comparar o touciño coa velocidade e non procede. Pero dito isto, eu creo que a sociedade democrática, o sistema democrático, ten canles para expresar manifestacións, para facer folgas, para canalizar a través dos sindicatos calquer tipo de protesta, ten subdelegacións do goberno para pedir permisos para poder facer unha protesta pública, en fin, que nós, no noso dereito democrático, dotámonos dun conxunto de instrumentos que nos permiten realmente manifestar, facer público o noso rexeitamento de calquer tipo de norma política. E, polo tanto, este tipo de actuación dos scratches, eu, desde logo, non o comparto. Creo que é un profundo desacerto e creo que é, no fondo, moi antidemocrático, porque é non respetar as reglas de xogo e ir máis alá do que di incluso Xoan Antón, porque é atentar contra a intimidade dun político, dunha persoa que cando chega a súa casa pois ten unha familia, ten uns nenos, e me parece absolutamente proporcionado. Hai outras canles para expresar esa protesta e non esta, precisamente. A ver, Jano, ti, que pensas? Vamos a ver, eu sobre isto, pois teño tamén, concordo en gran parte co que dixo Marcelino e co que dixo tamén Xoan Antón, pero bueno, vamos a ver. Xoan Antón, que hoxe estamos cambiando o nome. Apúntao por aí, apúntao por aí. Non sabes o que decía Carlos Rovira. Eu son Xoan Antón aquí e no Xapón. Como decía Carlos Rovira. Bueno, vamos a ver. Eu non son partidario, bueno, creo que nunca estaría nun scratch, salvo que estivera nunha situación desesperada e ao mellor, pois, eu creo que hai que velo no contexto tamén que se producen os scratches. En todo caso, sí que non son partidario dos scratches cando hai persoas alleas, e sobre todo cando hai familiares ou cando hai menores. A partir de aí, eu creo que un político non deixa de ser político nas 24 horas do día. Sí, eu estou de acordo. Está claro que non se lle pode violentar, non se lle pode violentar o seu domicilio, pero a partir de aí, pero tomando un café, o mellor vai no soldo. Vai no soldo. E isto do scratch, eu entendo que é unha fórmula que a xente que está absolutamente desesperada
vota Mandela porque non ten outra. E entonces eu humanamente entendo ese tipo de protesta. E máis, hai que recoñecer algo, posiblemente se esta plataforma non fixera o que fixera e non houbera escraches, posiblemente neste momento cos desfiuzamentos, pois non estaríamos falando do que estamos a falar. Eu estou de acordo nunha cousa que apunta e que a da Colau... Porque as forzas políticas non tiveron precisamente unha resposta áxil ante o problema dos desfiuzamentos, e eu creo que hai que louvar que a sociedade civil, por primeira vez, parece que hai un certo agromo de protagonismo da sociedade civil, en forma de protesta. Pero claro, en forma de protesta porque hai unha situación de desesperación. Desesperación, é dicir, unha persoa, eu, a verdade, dígolo de verdade, non son capaz xa de ver programas de televisión onde aparecen entrevistados persoas que están afectadas por desfiuzamentos, non son capaz. Pero falando da non violencia... Non son capaz, e cando hai nenos pequenos polo medio, claro, estamos vendo as víctimas dos fillos dos políticos afectados polo scratch, pero claro, non estamos falando dos nenos que están afectados por desfiuzamentos. É que eu creo que hai que poñer o foco realmente sobre o problema. Todos brevemente. O problema dos scratches é que está vendo situacións moi absolutamente dramáticas e, por tanto, é unha maneira de conseguir que non haxa violencia social e canalizar hacia formas non violentas. Pensemos que Gandhi era o apóstolo da non violencia, e tanto que lle facemos homenaxes e recoñecementos, pero a non violencia de Gandhi era parar un tren, había centos de persoas parando un tren, o cual podía hasta ter risco, pero ninguén se lle ocurría ou se lle ocurre decir que tiña riscos aquela parada do tren. A non violencia, cando é realmente impactante, bueno, pois é molesta. É dicir, non é violencia, pero hai unha actuación molesta. Eu, sinceramente, eu quero seguir falando de como frenar os despesos, de como frenar os desafiuzamentos, e prefiro deixar de falar dos scratches e das fotos de Feijóo. Creo que hai que falar do que realmente lle importa a xente. A miña preocupación é se se trata de manifestacións espontáneas das persoas que están desesperadas ou, como dis, da sociedade civil, son manifestacións que xurden porque hai unha situación dramática e xurden case espontáneamente porque a sociedade civil se revela, ou é unha fórmula de seguir facendo oposición e de desgastar o contrincante. Ou o mellor de distraelos, para que non vayan a unha actuación violenta. Porque veredes, a xente que está moi queimada. Un segundo, a diferencia é sustancial porque, como antes vos decía, a sociedade democrática ten canles para facer oposición política no Parlamento e mesmo fora do Parlamento. E, en cambio, isto é unha forma de atentar contra a liberdade, contra a intimidade, contra unha serie de dereitos que son dereitos de todos, son dereitos da sociedade. Pero a sociedade civil, vamos a ver, ten canles que o Parlamento, pero tamén canles a propia... Eu son decidido partidario dun maior protagonismo da sociedade civil neste país. Este país estivo prácticamente, a democracia, e teño que dicilo así, ou utilizo unha expresión mellor un pouco forte, estivo prácticamente secuestrada, monopolizada polos partidos políticos, sen ningún tipo de protagonismo por parte da sociedade civil. Eu creo que xa votamos cada 4 anos. Usted cree que iso é a democracia, votar cada 4 anos? Eu, presidente, é unha das cousas que voto en falta con respecto, por exemplo, ás sociedades anglosaxonas, donde hai unha grande movilización social á marxen dos partidos políticos e complementaria a actividade parlamentaria. Eu creo que desde ese punto de vista é bo, e, ademais, é que non teñen outra forma, os afectados polos desfiuzamentos tiveron algunha outra oportunidade, porque hai unha lei hipotecaria neste país que non foi reformada por ninguna forza política ata que houve estes movimentos. Por ninguna, o Partido Popular e o Partido Socialista nin polo Partido Socialista, nin por ninguna forza política. Vetaron a dación para pagamento, co apoio mesmo de Converxencia Democrática de Cataluña, foi vetada polo Partido Popular e o Partido Socialista en dúas ocasións, en marzo de 2010 e en maio de 2011. E en marzo de 2010 o veto reconduciu a unha comisión parlamentaria que non fixo nada nun ano, o sea, mataron a iniciativa para unha comisión parlamentaria que non fixo nada. Por eso eu comprendo que unhas persoas que consiguen unha iniciativa legislativa popular teñan que sentirse frustrados porque o Partido Popular queira quitar a foto para non cabrear a xente demasiado e ese día quitáronse a foto votando a favor para logo desnaturalizala totalmente e utilizala para aprobar un texto que non ten nada que ver. Non se pode ser non se pode ter tanta caradura en política. Volvemos á legitimidade dos partidos políticos, que é certo que hai unha legitimidade democrática dunhas eleccións. Pero hoxe hai unha forte crise de representación, aí están as encuestas. E a cidadanía, ou gran parte da cidadanía, que está sobre todo afectada máis directamente pola crise,
neste momento non atopan nas forzas políticas a Marcelino, a que a interlocución legitimidade de orixe para non é a solucionar os seus legitimidade do problemas. exercicio. E teñen que buscar espacio. Hai unha crise de representación neste país. Hai décadas... Hai crise de representación neste país. Este é un dos temas que eu dicía antes do sistema partitocrático que estaba en crise e que todos teremos que refundarnos. Precisamente estou falando deso. Que me preocupa que este protagonismo da sociedade civil primeiro seña fragmentario, limitado e que ao mellor isto poida derivar en cousas que non son boas. Pero a min, en principio, que a sociedade civil se organice para defender os seus dereitos e, de feito, foron tremendamente efectivos porque este problema se puxo encima da mesa. A ver, E se Marcelino. solucionaron temas gracias a este movimento. Mira, Isto é o que eu digo. Hai varias décadas E son claramente institucionalistas. que en España estamos sufrindo o problema dos desafiuzamentos. E hai familias e hai empresas que, lamentablemente, por distintas circunstancias, teñen que verse fora da súa propiedade, fora da súa vivenda. Ben, agora que hai un partido que é o partido gobernante por iniciativa popular ou polo que sea, está afrontando o desafío de levar adiante unha lei hipotecaria, de reformar o regulamento e de ser sensible a este problema, é cando se está producindo esta acción e esta presión Agardade, a ver, agardade. Ergo, aquí ten que haber algo máis detrás. No, Marcelino. Ten que haber... Primeiro, o Partido Popular, igual que o resto dos partidos políticos... En 10 segundos todos, toman porque non conciencia teño deste tempo. problema cando hai esta movilización social. Punto número 1. E punto número 2, o Partido Popular está tomando o tema e recurtando prácticamente a iniciativa O legislativa. Partido Popular, que ten maioría son Antón 10 segundos. non pode facer outra cousa que plantear unha reforma da lei procesual de execucións hipotecarias, porque Europa acaba de decir que a lei de asociamento civil en materia de execucións hipotecarias é ilegal, que vai contra o dereito europeo. Punto primeiro. Punto segundo, o Partido Popular ten a grande falta de vergonza política de aproveitarse para non votar ao mesmo día a favor dos touros e en contra da iniciativa legislativa popular en materia de despesos e en cambio para conseguir esa foto de estamos apoiando, agora o que quería era desnaturalizala. Por tanto, eso e é cando nacen os scratches, para sinalizar ou para protestar contra as persoas que aprobaron, porque darlle un voto a favor a unha iniciativa legislativa popular quere decir que concordas no fondo con ela, con independencia que poidas reformala, o que non podes desnaturalizala e facerlle dar un pinche a Carneiro, non? A ver, Marcelino. Sí, primeiro, polas manifestacións que eu lle escoitei neste caso ao presidente Rajoy, xa dixo despois da sentencia dos tribunais europeos que, por suposto, España non podía menos que cumprir a lei. Eso é o punto primeiro. E o punto segundo, eu creo que neste momento e neste tema falta grandeza no conxunto dos partidos políticos, porque isto é un tema, é unha lei tan importante que o principal partido da oposición, o Partido Socialista e todos os demais partidos, o PP incluído, tiña que facer un esforzo por chegar a un consenso neste tema, porque isto está afectando de forma dramática os cidadáns. E os políticos, sinto decirlo así, están empequenecendo a política, porque están facendo como unha arma arroxadiza, revoladiza, este tema. Marcelino, non digas os políticos. Hai un partido que está utilizando o rodillo da súa maioría absoluta para impedir calquera tipo de acordo. Eu recordo forzas que remata Marcelino, que puxeron en riba da mesa propostas de negociación que non foron escoitadas en ningún caso polo actual goberno. Mira, hai temas nos que podes e debes desgastar o goberno e facer un papel de oposición, pero hai temas nos que son necesario contexto. E nesos temas necesitase grandeza, e este é un. Bueno, teño 3 minutos, e teño que pedirvos unha reflexión sobre os resultados electorais en Venezuela, a xustadísima marche pola que gaña Nicolás Maduro, o herdeiro político de Hugo Chávez, e o candidato opositor Enrique Capriles, que di que non vai recoñecer ese resultado ata que se faga un reconto voto por voto. Así que nada, temos unha situación de incerteza, que era que teñamos tamén antes dos resultados, antes das eleccións. Reflexión, moi breve. Teño que decir que estou abrallado. Con que exactamente? A ver. Con que Capriles fixera tan bo papel estas eleccións. Eu sempre dixen que, bueno, que estaba claro que Capriles iba a perder estas primeiras eleccións, aínda que eu estaba seguro que iba a ser o próximo presidente de Venezuela, despois do mandato de Maduro. Bueno, claro, isto pensaba que Maduro, bueno, pois aproveitando a onda do chavismo, pois de alguma maneira se podía beneficiar diso. Claro, que Nicolás Maduro é tan mal candidato que Capriles conseguiu prácticamente gañar, é dicir, que prácticamente empatar. Claro, Capriles non é un señor como aquel contra de Nicaragua, aquel Adolfo Calero, non? Nin é o presidente de Colombia anterior, non? O anterior a este. Capriles é un señor socialdemócrata que conseguiu que a Alianza rolara
cara a un planteamento de centro-esquerda. E Capriles sabe e coñece que o chavismo fixo un grande burato na administración do país. Ahora, Capriles tamén terá que pensar na súa oposición que o que non pode perder as clases populares venezolanas é esa visibilidade que gañaron co chavismo. Chávez cometeu moitísimos erros, pero hubo dous que non cometeu. Non acabou coa democracia, Venezuela sigue sendo unha democracia e está demostrado de onte, e outro erro que non cometeu foi visibilizar e empoderar as clases populares, evidentemente co carto do petróleo. Bueno, pois aí ten un grande camiño Capriles, porque eu creo que Capriles, desde logo do futuro de Nicolás Maduro, é o pasado e a incompetencia, o exemplo de como o amiguismo, a incompetencia e o nepotismo, pois non era o candidato, non é o sucesor de Chávez, e Capriles, vamos, é moito mellor político de longe, non? A ver, Marcelino e Jano. Bueno, pois eu, en primeiro lugar, teño que decir que xa visitei hai uns anos Caracas, pois creo que hai 4 anos, e concretamente a capital reflexa unha situación calamitosa, pola sensación do que foi unha gran metrópoli abandonada, deteriorada. E o conxunto do país, desde o punto de vista económico, polos datos que temos, pois é un país empobrecido. Moi rico, sí, porque ten petróleo, pero é tal a dependencia do petróleo que o conxunto do sistema productivo depende da importación, a súa inflación. Hai unha serie de parámetros económicos que realmente son lamentables. E logo está os parámetros sociais, que non son menos importantes, o nivel de pobreza, o nivel de subsidio populista desa pobreza. En fin, creo que é un país realmente, un gran país, con enormes potencialidades, pero que foi perdendo tamén liberdade e tamén democracia, porque esas reformas sucesivas da Constitución eu creo que foron achicando as liberdades, incluso as liberdades de poder falar, de poder comunicarse, vel aí as dificultades que teñen as televisións para poder... Pero logo perdeu o referéndum e admitiuno. Para poder... E perdeuno por propios merecementos, porque tiña que perdelo. Quería terminar justamente con eso. Hai moito tempo que a oposición leva dicindo que non confía nese supersistema electrónico de reconto de votos, e que o pon en dúbida, o fixo Capriles recentemente. E fai ben, son moi poucos votos de diferencia, hai que contalo. Pero é que hai 4 anos, nesta viaxe que eu vos mencionaba, a oposición decía exactamente eso, que non se fiaba de que foran un procedimento limpo, non o do propio proceso electoral, Jimmy Carter dixo que o do reconto. Marcelino, Jimmy Carter dixo na última elección a do outono. Teño que pechar, a ver, Jano, que non teño tempo para máis, lamentablemente. Que eu creo que estamos ante o principio do fin do chavismo. Non hai chavismo sin Chávez. Que os resultados electorais... Ainda que se apareza como colibrí, non? Tampouco así. Que os resultados electorais son un reflexo dos deméritos do chavismo e non tanto méritos de Capriles. E que a situación é unha situación tremendamente preocupante, porque non é que o país estea dividido en 2 cachos, o que xenera enorme incertidumes, sino que incluso, tanto dentro dunha forza como da outra, hai suficientes contradiccións internas como para que a estabilidade futura do país de Venezuela... Na alianza está a extrema dereita, que ten moita forza. E no chavismo hai de todo, e eu que si creo que estamos nos últimos estertores do chavismo. Bueno, pois non temos tempo para máis, quedamos algún tema tamén moi interesante por tocar, será xa noutro programa, pasámoslo moi ben, como sempre pasou o tempo voando, iso é bo sinal, grazas a Xoán Antón, a Jano e a Marcelino por aceptar como sempre a nosa invitación, grazas a todos por seguirnos un día máis, mañá volvemos a hora de sempre, para seguir como sempre, como facemos a contigo, analizando a actualidade que deixa o día.